os, bueno, cando había festas ou romarías ou feiras ou que seña, había costume de igual que se vai a outras localidades veciñas, imagino, íase tamén ás localidades portuguesas, a, sí, as festas. Sí, e a seguimos facendo. Ainda se mantén. Sí, ainda se mantén. Por exemplo, aquí en Braganza, bueno, pois hai a Cabeza Boa, que se celebra en Braganza, que é o día 3 de maio, é a festa das cantariñas, que chaman eles, e vamos en procesión. Antes de chegar a Braganza, pois hai... que romería é? Agora non me acordarei de qual é, que tamén vamos, pois, por prácticamente... non todos, porque os vellos non vén a ningún sitio, pero a gran maioría, pois, vamos a esa romería. Hai outra aquí indo hacia Viñais, no medio do camiño... Fresur, Pazón... Non me acuerdo agora, pero bueno, tamén hai outra romería aí que tamén vamos ás festas, a festa do Salpicao, donde estuveste tú pasando a noite. En Viñais, pois igual. O sea que sí, hai unha serie de romerías ás que se vai. O que pasa é que ibas coa merenda e agora vais, levas dinheiro na carteira e vais a comer a Braganza ou vais a comer a Viñais. Pero de todas formas, ainda hai xente que leva a merenda e eles ven coa merenda. A maior parte deles coa merenda, veilos ali, ois que xa levan a mesica de camping e outros sentados ali, tirar a manta ou a farrapeira ali no, ao lado do castañeiro e ali a comer a merenda. Uh-huh. Ademais, as merendas solían ser merendas típicas de cada romería. Por exemplo, o lacón ou a empanada, pois había merendas en que era normal que en todas as merendas, se tú collías e empezabas a andar por ali á hora de comer e había 200 merendas ali no chao, pois mirabas e en todas vías o lacón e vías a empanada, por exemplo. A dicir, cada festividade tiña a súa parte, claro, culinaria. Sí. Está ben iso. Está ben. E do lado daquí, nós, por exemplo, aquí a máis cercana é a da Tuiza. A da Tuiza, que é esta que hai aquí na punta arriba do río Tuela, xusto baixando da portela da Canta, pois por lado de baixo, hai xusto na vaguada, hai un viaduto grande, pois aí está a Tuiza. A Tuiza, pois era a romería por excelencia de todas as frieiras, de toda a parte de Sanabria e da Carballeda e a destes pueblos de Portugal. Despois xa hai outras máis separadas, máis distantes, en Río Negro del Puente e indo hacia Muelas de los Caballeros, pero aquí é a principal, a Tuiza. Sigue sendo, xa non é como era, pero bueno, sí, sigue sendo. Ainda se mantén. Sí. E outras festas populares aquí en Ermisende son sobre todo Entrudio, non? Festas, sí. Sí, en xerto. Entrudio, os reis, que fadíamos reinado, hasta non o fidemos, pero bueno, porque por alguna circunstancia especial, senón, o reinado, o Entrudio, quizás son os máis, e despois as festas típicas do pueblo. É o Corazón de Jesús, que temos cofradía, e a festa de agosto, a San Roque e a Asunción. Xa falamos algo onte, pero para que quede grabado, como é esa celebración dos reis? Dos reis. Bueno, pois é unha festa, eu non sei de cuando data, eu creo que de tiempos inmemoriales. Unha festa estritamente masculina. Agora xa levamos dous ou tres anos que bueno, que se le abriu a porta ás mulleres, porque eu personalmente luchei para que fora así, que me parecía que non debía ser nos tempos que estábamos, xa
impedir ás mulleres, pero bueno, era esencialmente de homens. Ibas a buscar un carro de leña, normalmente de torgos. Procurabas levar o carro que cantera mellor do pueblo, se o prestaban, e a mellor xunta de vacas, coas mellores molidas, coas mellores esquilas. Íbamos mozos a buscar a leña, e ao regreso á tarde, pois as mozas te esperaban na salida do pueblo, levaban unhas banderas. Entonces ali xa viña detrás do carro, viña a gaita, o tambor e o bombo, as mozas entregaban a bandera e algún mozo, pois seguramente que o máis espabilado, o máis dicharachero, ou que tuvera mellor relación coas mulleres, pois subías ao carro e viña o carro cantando, as esquilas tocando, para a casa do reinado, onde se facía a festa. Comprábase un becerro, era unha festa estritamente carnívora. Vitela vai e vitela volve. A víspera dos reis elegíase rei, e o rei elegía o virrei. Eses eran os encargados de montar o día siguiente, o día de reis, de montar no cabalo ou no burro, que iban galanado a base de bien, eles tamén, con sombreiro, con cinta, con estola. Dábase a volta ao pueblo para sacar o aguinaldo. O aguinaldo que te daban nas portas, pois dábante unha chouriza, dábante un cacho de soán, algo de diñeiro, era o que te solían dar. E, según for o rei ou o virrei, fadiente unha piña. Unha piña era unha especie de adorno, pois non sei como podía... Bueno, podía enseñarte unha que teño abaixo. Un adorno que leva unha empuñadura e aquí leva unha, como se for un argadillo que iba forrado con palmetes, ya con figos, ya con mazás ou naranjas ou caramelos ou cosas desas, e dábasle ao rei e ao virrei. Quen le ofrecía? Pois, se o rei era o novio, pois a novia tiña que obrigatoriamente facerle piña o novio, e tamén por deferencia o compañeiro, o virrei ou o rei, dependía, porque a mellor a amistad era co virrei, e puñarle mellor ao virrei e a esposa ao rei, pois facías outra un pouco diferente. A víspera de reis, despois de elegir o rei e o virrei, a la deshora da noite, pois iba a cantarse porta por porta, cantábamos a canción dos reis a cada veciño. Era unha forma de decirle: oye, que mañán, pola mañán, junta con nos que pasamos por aquí a recoller a chouriza. O día de reis, ¿cuánto tempo duraba o reinado? Pois dependía de das provisións, da xente que houbera e de tal, porque entonces problema de tempo non había, pois pasabas días ali, pois 4, 5, 6 días, incluso máis. Había un personaje moi típico da procesión esa, o careto. O careto. O careto. O careto era un que iba disfrazado e que iba zurrando os rapaces escapando. Normalmente levaba a gorxa do vitelo, que se matera facía 2 ou 3 días, a gorxa, o esófago. Pois era o que levaba, como se fuera un vergallo. Claro, iba, non se sabía quen era, ou prácticamente non se sabía, ia correndo detrás dos rapaces, e bueno, os rapaces, cando conseguían coller unha das piñas, porque claro, as piñas, que era o adorno ese que te digo,
Pues si empezabas nun pueblo, tú imagínate, vais dando volta ao pueblo e a hora dúas, outras dúas, chegaba un momento que había 30 ou 40 piñas e non había mozos que puderan levar. Entonces os rapaces que se iban aproximando, pues iban collendo. Cando collías unha piña, xa é como se tuveras bula, xa o careto xa non se metía contigo. Xa non sei que máis te podo contar do reinado. O reinado era unha festa moi bonita, moi bonita. Moi bonita. Cantar e a comer e a emborracharte. Bien, unha festa e a fallarse baile. Claro, pensa que baile agora, fais baile o día que te dá a gana, faislo en casa, ou vais á discoteca e tal, entonces non. E entonces, tampouco deixaban todas as mozas ir ao baile. Entonces había que ir a pedir aos pais que deixaran ir as fillas ao baile. E os que tiñan que ir de embajadores normalmente era o rei ou o virrei, os que iban. Por tanto, había que intentar elegir o rei ou o virrei que tuvese máis feeling, dirían agora, no pueblo. O sea, se nombrabas rei ou virrei os máis desgraciados e os que non os quería naide no pueblo, pois non eran os embajadores adecuados para ir a buscar as mozas, o sea que tiñas que intentar buscar, pues, non sei se o máis guapo, o máis tratable, ou o fillo de fulano, porque nos pueblos, pues, eso contaba moito. Entonces depende de quen fora a buscar as mozas, pues, claro, ao mellor ibas a un fiadeiro, e había ali, pues, as mozas do barrio aquel, que eran 5 ou 6 ou 7 ou 8. Se deixaban a unha, deixaban as a todas. Entón, había que fazer as cousas ben. Está ben. Ten sentido, ten. Era un pouco que, bueno, como es un embaixador, ¿no? Sí. Lo que se mandaba, sí. para tratar de convencer aos pais. Eran moi estritos nese sentido. Sí, é que claro, desde agora e a vosos novos ainda máis, pero é moi difícil. Porque vamos a ver, non as deixaban, por exemplo, non as deixaban ir aquela noite, que era un castigo, para elas era un castigo, saber que os demais estaban bailando e ela tiña que ir á cama. E, sin embargo, o día seguinte, pues, digo eu, por qué? Porque a Lina non as iban a fardalar a Lina no baile. E o día seguinte, pues, mandaban as coas vacas para casa Cristo, que iba o novio o que fora para onde elas, e estaban ali todo o día, e ali sí que se podía fazer o que fose. O sea, era un contrasentido. Sin embargo, pues, era aquela tontería, eu creo que era unha forma unha forma errónea de entender as cousas. Porque, xa te digo, había pais que non deixaban, incluso algún que ao mellor a filla, pues, xa era tiña novio e xa eran formales, ao mellor xa o novio viña á porta de casa ou ali ao portal, e chegaba o Día dos Reis ou outra festa cualquera e viñan a buscala para ir ao baile, non a deixaban. Pois, supoño que por ser unha cousa así pública, pero bueno, non tiña moito sentido. En aqueles días de festa, bon, no caso dos reis, era o vitelo que se comía. E, por exemplo, no entrudio? No entrudio, a festa, unha cousa era a festa que se fazía fora, que había baile, que ibas... Porque, vamos a ver, o entrudio ven, a semana anterior son as quintafeiras. Son as quintafeiras das mulleres e a anterior, de anterior, as quintafeiras dos homens. Eran como unhas festas donde os compadres, que eran os homens, e as comadres, que eran as mulleres, pois era un día como se fora o día delas ou deles, que era un día donde a muller, pois, debía ser espléndida ou algo distinta, ou o home, depende de que foran as quintafeiras de mulleres ou quintafeiras de homens. Entón,
a primeira cousa do intrudio é unha quinta, outra quinta. Outra quinta. Quinta que é era dos homes. Claro, é o jueves da semana anterior e das mulleres, e a semana anterior é dos homes. Vale. Entón aí empezou a cambiar. E é quinta-feira que isto vem do Portugal, porque Portugal, a quinta-feira é o jueves. Sí, efectivamente. É o jueves. Bueno, pois este era o jueves. O jueves de antes de Carnaval e antes. E que pasaba entonces? Pois a partir das quinta-feiras primeiras dos homes, pois xa se empezaba a andar os mozos, as mulleres, os que le iba máis a marcha, disfrazarse polas noites e ir polos fiadeiros. Pois, disfrazados, pois levar a fariña, tirar fariña, ou abrazarse á vella que estaba ali no lar, ou decir unha tontada. Os que eran máis finos, pois ao mellor preparaban unha especie de sainete, ou de algún chiste, ou de alguna cousa case. E en algunhas casas, pois te daban unhas mazás, ou te daban uns figos, ou alguma cosica deses. Eso era unha quinta-feira, outra quinta-feira. E xa desembocamos a semana seguinte o Carnaval. O Carnaval, pois era, claro, aquí fadíase baile todos os días, os tres días, o domingo do gordo, o lunes e o martes. O baile entonces non había salón, eran as cortes. Na corte donde estaban as vacas. Estabas a vacas fora e ali encima da merda e da palha e todo iso é onde se fazia o baile, ainda me acordo de baile ali, o sea que non vais a pensar que era nunha discoteca ali. Pero claro, o baile era a única diversión que había, non había televisión, non salías ao cine, non salías a ningún sitio, era a única diversión que había, pois salía ao gaiteiro a tocar, que era un paso doble e outro paso doble e alguna cosa distinta, e era a diversión que había. E claro, o entrudio, o carnaval, pois a xente disfrazábase, para aquí, para ali, corrías un entrudio, corríase. En que consistía? Os rapaces, e ao mellor pola noite, pois os vellos, os mozos, pero os rapaces quitábasle os chocallos e as esquilas ás vacas e ás ovellas, colgábalos por el tío ou por tal, e a dar voltas ao pueblo. Era correr o entrudio. O que fai agora, por exemplo, no entrudio, o que sei, en Berín, que vai cos encerros ese pom, pois aquí fadíase, pois co que tiñas, cos chocallos que te deixaba teu tío ou teu abuelo ou veciño que tiña as vacas, pois quitarle a coleira e a correr o entrudio. Falou os chocallos e as esquilas. As esquilas. Son distintos. Claro, é distinto o chocallo da esquila. O chocallo é casi un cilindro. Normalmente é un pouco máis gordo a donde un ganches que abaixo, pero bueno, pode ser un cilindro. Sin embargo, a esquila é unha campanilla, toca totalmente distinta, o sea que non é o mismo a esquila co chocallo cencerro. Vale, xa me fa unha idea. A esquila é máis aguda, digamos, claro, e outro é máis, sí, como máis grave, é algo máis apagado, non? Sí, máis claro, cloc, sí. Eses. Vale. Sí, señor. E a xente cando se disfrazaba, como se disfrazaban? Pois mira, eran uns disfraces que para min, eu despois na vida profesional, pois bueno, máis ou menos, pois celebras o carnaval, estuve en Cataluña que se celebraba e tal, e un día nos organizábamos no colegio, bueno, pois tal día venís disfrazados e tal, e a xente vai a comprar disfraz. Para min ese disfraz non ten valor, para min o disfraz é o que fais co que tens en casa, cun pantalón bello, que le fais cuatro buracos, que o pintas, que tal, a cara igual. Eso de comprar un disfraz de hada ou de príncipe, non sei que, eso é comprar, eso non, aí non funciona o ingenio. Nos rapaces, o bonito para min é que pense e a que
Digo, bueno, pues teño que intentar facelo distinto de todos os demais. E para facelo distinto, a ver, que teño que facer? Que é o que teño que porme? Pois mira, vou porme un pantalón que teña unha perneira larga e a outra corta, e unha perneira que sea negra e a outra que sea blanca, e arriba, ao revés, a chaqueta, unha manga e a outra non. E a pintado, pois o bigote, se o punto, pinto normal, pois é o que levan todos, pois entón vou a facelo de forma que non sea así. Que funcione un genio.